Oye, hoxe venres vimos aquí cargados novamente de novidades, con cuestións que estamos a impulsar para construir unha provincia máis dinámica, máis avanzada, máis moderna. Ás 12, como todos os venres de final de mes, celebremos o pleno ordinario e logo, xusto antes de comenzar, teremos o acto conmemorativo institucional con motivo do 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller. Un día imprescindible para clamar contra a violencia machista e reivindicar unha sociedade en igualdade, un día de unidade pola defensa dos dereitos humanos da mitad da poboación é un día ao que lle teñen que seguir todos os demais, porque isto, a loita contra o maltrato, ten que ser todo o ano, os 365 días do ano. E será un acto, o que xa digo, celebraremos xusto antes da celebración do pleno ordinario, cun protagonismo colectivo en feminino que comenzará a cargo dunha actuación musical da pianista Andrea González, e logo darase lectura dun manifesto por parte da axente da Guardia Civil, Irene García, que é a coordinadora do equipo Muller Menor da Unidade Orgánica da Policía Xudicial da Comandancia de Pontevedra. Hoxe temos unha oportunidade máis para reflectir o clamor unánime que existe na sociedade contra o machismo e aí, por suposto, a Deputación vai a estar. Entrando en materia do que é a Xunta de Goberno, pois esta semana mobilizamos 4 millóns de euros para seguir avanzando no noso modelo transformador de provincia. Será un reparto que na parte de digitalización irán 150.000 euros para os castelos de Soutomaior, Sobroso e o Museo de Pontevedra e 750.000 euros para a digitalización en concellos. E logo 3 millóns que irán para actuacións de eficiencia enerxética en 18 concellos da provincia que fomos pechando esta semana. Comenzo, pois, cos castelos e o museo, un dos grandes tesouros que temos nesta provincia, e hoxe, en Xunta de Goberno, aprobamos o expediente para contratar unha plataforma tecnolóxica de xestión automatizada das visitas dos castelos de Soutomaior, Sobrado e o Museo de Pontevedra. O obxectivo, pois aquí o que perseguimos é mellorar aos sistemas de acceso e venda de entradas destes 3 centros a través dun sistema de ticketing unificado e interconectado. Aquí, nesta plataforma, investiremos nos próximos 4 anos 150.000 euros e o que nos vai a permitir xestionar dunha forma máis rápida o acceso e obter información das visitas e con elo mellorar os servizos prestados. Ao detalle, este novo sistema de xestión automatizada de visita permitirá adquirir entradas e reservar visitas, o que vai a ter consigo a renovación dos portais web dedicado a este fin, xestionar os accesos, validar as entradas e disponibilidade dos espazos, activar unha canle específica para os profesionais do turismo e un sistema de comercialización, elaborar estadísticas e analíticas de datos, tamén vai a permitir dotar de equipos e programas necesarios aos centros de recepción de visitantes e ordenar, entre outras cousas, o fluxo de visitantes. E, ademais, este novo sistema contempla a xestión de todas as modalidades de visita, tanto no Castelo de Soutomaior como no Castelo de Sobroso, como no Museo de Pontevedra. Desde as gratuitas, desde as guiadas, ata autoguiadas, as familiares, as reducidas, as escolares, as grupais. E seguimos, polo tanto, co noso compromiso de converter a provincia de Pontevedra nun sinónimo de excelencia turística, como se demostra hoxe e como se reflicte tamén nos orzamentos do ano 2024, donde a partida de turismo experimenta un incremento real, unha suba real de 1,1 millóns de euros. E de modernización dos sistemas de atención aos turistas e visitantes pasamos a modernización e a transformación digital dos concellos. É dicir, concretamente, hoxe damos novos pasos no proxecto que temos en marcha en 50 concellos da provincia de menos de 20.000 habitantes, que financiamos con 2,5 millóns procedentes de fondos europeos. E como xa sabedes, este proxecto constaba de 5 liñas, ao longo das últimas semanas xa sacamos a licitación 4, e, polo tanto, hoxe damos luz verde á última liña.
Aprobamos, pois, na Xunta de Goberno o suministro de equipamentos informáticos intelixentes cun investimento total de 730.000 euros. 610.000 euros destinaránse á compra de 546 ordenadores portátiles con capacidade para o desenvolvemento de tarefas ofimáticas habituais. E outros 120.000 euros irán destinados a mercar 93 ordenadores portátiles avanzados con maiores capacidades para o desenvolvemento de tarefas técnicas que requiren prestacións superiores. E xa digo, completamos, polo tanto, nos 2,5 millóns de euros que nos van permitir modernizar os concellos da provincia de Pontevedra de menos de 20.000 habitantes para que poidan garantir e prestar un servicio de maior calidade á cidadanía. E logo, fora dos asuntos de Xunta de Goberno, gustaríame informarvos que esta semana vimos de activar actuacións de mellora de eficiencia enerxética en 18 concellos da provincia, unhas obras que pertencen a proxectos financiados polo UIDAE e que contaron cun orzamento aproximado de 3 millóns de euros. Falo por unha banda, por obras de mellora de eficiencia enerxética en instalacións de depuración de augas de 8 concellos da provincia con un orzamento de algo máis de 700.000 euros e, por outra banda, renovaránse instalacións de alumiado exterior en 14 concellos que se agrupan en 3 proxectos e que teñan un orzamento conxunto superior aos 2 millóns de euros. Non ocultamos, neste sentido, a preocupación que temos en base a que moitos concellos anticipan o diñeiro que destas subvencións e iso lle provoca unhas tensións de tesorería importantes. E, de feito, é unha das mocións que vamos a debater hoxe no pleno onde instamos ao Goberno de España que pague canto antes. E logo, entrando precisamente no pleno, resúmolles que imos abordar o expediente de contratación para o acordo marco para a contratación das obras de conservación de firmes na rede viaria da Diputación, un acordo anual con posibilidade de 3 prórrogas, dividido en 6 lotes e que conta cun orzamento de 4,4 millóns de euros. Tamén vamos a abordar a modificación do cadro de persoal e a relación de postos de traballo para o exercicio de 2023, despois de ver todas e analizar todas as reclamacións. Algo moi importante para os concellos. Votaremos a prórroga da anualidade do ano 2022 do Plan Concellos. Isto vai a permitir que se incremente o prazo para solicitar as baixas ou tamén os cambios de finalidade, vanse a prorrogar os prazos de execución das obras ata o 30 de setembro do ano 2024 e o prazo de xustificación vaise incrementar ata o 31 de outubro de 2024. O motivo desta prórroga é que, por diversas razóns administrativas e técnicas, hai 228 investimentos nos concellos pendentes de xustificar. Outra cuestión, a cuarta, que trataremos neste pleno, ten que ver ca vixencia do convenio de colaboración co Concello de Pontevedra para o vial de Montecelo. Pois aquí, esta obra que vai a poder ser executada e xustificada ata o 31 de decembro do 2024, é dicir, un ano máis. E logo, finalmente, aprobaremos o cambio de titularidade de 2 treitos de estradas provinciais que, logo das obras, pasarán a ser xestionadas polos concellos de As Neves e o Grave. Eu, pola miña parte, é o que tiña a ben trasladarvos e quedo á esperas de calquera pregunta que queirades formular. A plataforma tecnolóxica de autoparticipación. Isto non implica que se este pensando en cobrar entrada para ir ao museo, non? Non, esta é unha ferramenta de onte xa no marco do turismo, que tiñamos aquí unha xornada moi interesante de digitalización, a aplicación das tecnoloxías a todo o que ven turismo, enmarcase niso, en procesos de mellora, de recurrir a algo que é unha realidade que é a digitalización e tecnoloxías. Eu quería preguntarle por outro tema, as entradas, porque o partido de pasaron hai moitísima polémica
nas redes sociais na rúa por como foi. Non sei se saben como institución que patrocina este evento e que a promove, como se produciu todo a venda e cantas localidades saíron a venda, porque non está claro que ninguén confirma ningún destes datos. Ben, eu o primeiro que teño que decir é que demostra que foi un acerto apoiar a celebración deste encontro, un acerto por parte da Diputación, que no Concello de Pontevedra pois non o fixo. Estamos convencidos que se Pasarón tivera o triple de aforo, pois que se enchería. E tamén, dito isto, lamentamos moito que haxa familias, sobre todo cativos, que puderan perder a oportunidade de ver as campeonas. E dito isto, tamén decir que o que é a xestión das entradas compete única e exclusivamente á Federación Española de Fútbol. E logo, porque si coñezo datos de como se foi sucedendo eso, nas reunións técnicas que houbo previas durante todas estas últimas semanas, decir que en relación co aforo de Pasarón reduciuse en canto ao número que hai ou que pensamos que hai. Por exemplo, por normativa UEFA, ou que son os fondos que non hai bancadas, pois aí está prohibido vender entradas. A UEFA non o permite, como tamén é a primeira liña, a primeira ou a segunda, a primeira fixo que hai na próxima a valla, por motivos de seguridade, a UEFA tamén impide vender as entradas. E ante isto, bueno, pois, lóxicamente, entendendo este malestar, nós o que queremos é que a cidade de Pontevedra e a provincia de Pontevedra disfrute do espectáculo das campeonas. E se non é por no partido, pois queríamos que fose no adestramento. É por iso que, sin confirmar, pero casi ao 100%, que no adestramento do próximo xoves en Pasarón será aberto e gratuito para quen se queira achegar. E nesto recórdame, porque eu fora un partido do que viñera a ver, que eu son futbolero, pero cando viñera aquí a Arabia Saudí, creo que tamén pasara algo así. Non me fagades moito caso, pero sei que houbera moita, sí. E logo houbera o adestramento gratuito. Bueno, quero dicir que son cousas positivas neste sentido, non? A boa acollida que ten a selección española femenina no partido decisivo que vai xogar contra Italia. En todo caso, non sabedes cantas son as entradas que saíron a venda. Non hai nin idea. É dicir, é un tema da federación e... Sí, pero que na federación precisamente un pouco que aumentar un pouco a sospeita que está na rúa de que é moito patrocinador, moito sponsorizador, moito amigo, por decirlo de alguma maneira, entre comillas, porque non tiño a cifra precisamente das entradas que se puxeron á venda. Non sei. Aumentanse as sospeitas en ese sentido. Eu o que... Cantas se puxeron á venda, cando se dixeron que se reduce por cuestión de seguridade ou fora. Eu que se preguntei, estouche falando destas conversacións informais que tivemos ao principio, olha, como ibas a ver, eu tampouco non tiña experiencia, nin moito menos no que eran nestos eventos, e si me comentaron ao principio, bueno, que o formato que era o que como se facía no resto das cidades españolas. E, de feito, creo que me falaban de Córdoba e Málaga, que deberon ser non sei se as últimas onde acolleron partido da selección femenina, bueno, pois que ese modelo. Sí, é dicir, a previsión, salvo cuestións de última hora que impidan, vai haber a recepción das xogadoras e tamén o tema da exposición da Copa do Mundo, que era outra das cousas que arrancamos no acordo de patrocinio. Ese adestramento non sabemos cando a que hora vai ser. Non sabes a que hora. Non o sei. Non sei se ao mellor ao longo do día de hoxe ou mañán o poden confirmar ou... Que seguramente que xa estará ahora máis ou menos prevista. Quero entender como profesionais que tiran todo... Máis preguntas? Non, bueno, pois... Ollo, 1 millón de grazas. Seguimos.